A Pobra do Caramiñal segue adiante coas concentracións diante do centro de saúde do municipio. A frustración crece e os asistentes exixen cobertura dos 7 facultativos que faltan para a atención primaria. A pesar de que xa se cubriron 2 prazas dos médicos que faltaban no centro de saúde da Pobra, a situación segue sendo complicada. A falta de persoal en atención primaria deixa preto de 1000 pacientes sen ser atendidos e a cidadanía pide solucións canto antes. A ver, a mí me chomo médico e non teño outro, si teño que vir aquí todos os días, se fa todos os días, vimos todos os días. Necesitamos que este os 7 facultativos que se supoñen que teñen que estar. Neste momento hai máis de 1000 pacientes sin ter un médico otorgado. Entón, bueno, pois queremos que a plantilla sexa completa, os 7 médicos. Porque non estamos vendo que se complemente o número de personal, sobre todo facultativos, e igual que personal de enfermería, a esta situación tan precaria que levamos sufrindo desde fai xa unha larga temporada. Xa non só na Pobra, senón que se pode dicir que en prácticamente toda a comarca do Barbanza. Así mesmo, as urxencias seguen en estado crítico. O servizo nocturno non é suficiente para a veciñanza, quenes critican a falta dun servicio de tarde, o momento no que máis urxencias xurden na Pobra, así como o feito de ter que trasladarse a Ribeira para ser atendidos. O servicio de urxencias se cubra de 3 da tarde a 10 da noite, non como está agora, que é de 10 da noite ás 8 da mañán, e que os pacientes que se poñan mal de 3 da tarde a 10 da noite teñan que acudir ao centro de saúde de Ribeira. Iso é o que non queremos. Queremos que os pacientes da Pobra sexan atendidos na Pobra. Non, é que eu cheguei aquí e nem me miraron. Me mandaron a Ribeira, tuve que ir a Ribeira que nem me mandaba direto a Barbanza. Deixábame morrer aí. Puxeron 2 médicos, pero que están nos levando a facer as urxencias e os PACs ao centro de Ribeira. Que quere dicir? Que se teñen que ir a facer ou a cumplir unha faceta, unha tarea ali, non se están deixando coxos aquí, por tanto, digamos un pouco é desnudar un santo para vestir outro. Os servizos de atención especializada tamén se están vendo moi afectados e piden rápidas solucións ás institucións da sanidade. Isto mesmo non está afectando só a atención primaria, está afectando tamén a especializada. Eu podíame poñer como exemplo, pero non o vou a facer. Pero si vou a dicir que levo máis de 1 ano e medio esperando por unha consulta. A sabendas de que a situación está moi mal, non? Entón, que pretendemos con estas manifestacións, estas concentracións? Pois, de alguna forma, facer un chamamento, digamos, cos gestores, representantes ou responsables da sanidade pública galega, que dunha vez por todas tomen a iniciativa de que isto se ten que gestionar ben, porque os afectados realmente somos o personal. Os veciños e profesionais do centro de saúde deixaron claro que, se as autoridades non toman medidas, continuarán coa mobilización todos os venres ou de forma puntual, até que as condicións melloren. Por supuestísimo. Hasta que nos den médicos, hasta que nos den solucións. Vamos a seguir manifestándonos todas as venres hasta que esta situación se mellore e nos den o que nós solicitamos, que son toda a plantilla de médicos e as urxencias. Unha chamada de atención que leva xa 3 semanas en auxe e que seguirá todo o que sexa necesario.